A captación das embarcacións en tránsito é un dos piares da estratexia que está a levar a cabo Portos de Galicia no mundo da náutica. Son barcos grandes que precisan de moito espazo, pero que supoñen un interesante negocio para os portos galegos. Pola captación de embarcacións en tránsito que son catamaráns ou trimaráns. Trimaráns como estos que están ás nosas costas e que supoñen un salto importante no que as oportunidades de negocio que a náutica lle pode reportar a Galicia. Estamos falando, si ben é certo, embarcacións de grandes dimensións que necesitan moito espacio nas instalacións portuarias de recreo, tamén o valor engadido que desde o punto de vista económico supoñen para o negocio, para a explotación dos portos de recreo galegos é un factor moi importante. Segundo o presidente de Portos de Galicia, esta opción non só beneficiaría aos portos que reciben as embarcacións, tamén tería repercusión na súa contorna. Este tipo de embarcacións que, lóxicamente, polas súas dimensións, tamén é certo, levan un número importante de pasaxeiros que, a súa vez, nos portos de estadía galegos, desenvolven actividades de consumo que teñen un reflexo moi importante nas economías dos concellos, dos portos e das súas contornas. Con esta estratexia asistiu o ente autonómico á Feira Náutica de La Rochelle, pero non foi o único aspecto que se destacou na promoción da oferta galega. Tamén interesa potenciar a celebración de regatas non competitivas que facilitan o coñecemento das instalacións. Falábamos onte dese Navega o Camiño que está presentado xa para a súa edición 2019, pero tamén se está traballando desde a Xunta noutras opcións que implicarían esa navegación en rally, que é a navegación en flotilla de embarcacións, que tamén ten un componente promocional e que ao servicio do cual estamos dispostos desde a Xunta a ofrecer propostas. Hai ese componente xacobeo coa proximidade do ano 21 dese próximo ano santo que sen dúbida pode tamén concretarse en iniciativas destas características. Dende La Rochelle Portos destacou a amplitude e variedade das oportunidades que ofrece a náutica galega para os navegantes, unha oferta que se ten convertido nun elemento máis do atractivo turístico de Galicia.